Te digo que, bueno, os dictámenes hai moita distancia, non me clareixou ninguna das dúbidas que hoxe vou a volver a plantexar. Primeiro, o que sí, claro, que usted puxo encima da mesa o objetivo, incrementar o porcentaxe sobre o consumo da acuicultura respecto da pesca. É dicir, ese objetivo da Xunta de Galicia de relegar a pesca a unha segunda plaza e que sexa a acuicultura quen ocupe ese espacio. Pero mire, eu lle dixen algunha pregunta concreta que non me contestou. E lle vou a ler o que vostede di. E eu teño aquí. Dictamen 18 e 19 de xunio, el futuro da acuicultura. Ponente Jesús Gamallo ayer. Que significa que un dos objetivos é a acuicultura non destinada al consumo humano? Que me dice de eso? Ese objetivo da acuicultura en Galicia? O di vostede, no seu ditame, que se plantexan novas apostas, e entre as apostas destacadas por vostede, non destinada ao consumo humano. Para que, logo? Para que queremos a acuicultura? Para que os nosos mexilóns siman de alimento a futuras especies de acuicultura. Pero explíqueme como no anterior dictame, que tamén se recolle na Comisión de Recursos, tamén Jesús Luis Gamallo, 5 de maio, plantexa cousas que, dende logo, a min me preocupan e que nada ten que ver coa centralización. Miro o que dice vostede. Propuesta de que sea la Comisión la que elabore una guía de directrices básicas para la selección de emplazamientos para la acuicultura. ¿Qué es eso? Más que decir ya Unión Europea que determine dónde se instalan las nuestras plantas de acuicultura y qué tipo. Eso dice usted. Hay una pregunta y usted dice que sí, que eso debe ser un mecanismo, que sea la Unión Europea, la Comisión, que determine la propuesta de emplazamientos. ¿Eso es delegar o no es delegar competencia a la Unión Europea? ¿Eso es que la Unión Europea decida por nos o no es que decida por nos? Pero podemos seguir leyendo cosas de cómo se otorgan. Usted eso plantea en el punto C. As licencias deben facerse mediante un concurso público ou subasta, subasta, o mellor postor, que a partir de agora a acuicultura non é porque sexa un proxecto innovador, necesario, que genere emprego, sino por subasta, o mellor postor. Tamén o di vostede aquí, nese dictame. Que me dice sobre eso? É o seu aposta a acuicultura para especies que non sean para consumo humano, que decida a Unión Europea aplazamento e, ademais, que sean o mellor postor. Esas son as cuestións que, dende logo, a nos nos preocupan e que nos gustaría que vostede explicase por que se toman esas decisións. E por que vostede, en nome da Xunta de Galicia, é oponente dunha decisión que pode acabar coa capacidade deste país de decidir sobre como e onde se vai a establecer a súa acuicultura. E, sobre todo, se vostede cree que a decisión de instalar unha planta ou non teña que ver coa capacidade económica de quen o propón, é dicir, pola subasta. Se vostede cree que ese é o mecanismo, se a partir de agora, cando hai que decidir sobre a acuicultura, sobre explotar un recurso, que eso sea, se os productores teñen máis dinheiro, a unha empresa multinacional. Que é o que vostede plantexa, que se xa a subasta. Está aquí escrito. Por que o escribe, logo, se non está de acordo? Por que o escribe? Non está aquí escrito, me estou inventando. Se me estou inventando, me gustaría que me rectificase. E despois, o seu plantexamento sobre a acuicultura destinada a non consumo humano. Cal é a posición da Xunta de Galicia en ese sentido? Vostede cree que temos que seguir apostando por a acuicultura para especies carnívoras e que ademais fagamos ademais acuicultura para dar de comer a esa acuicultura? Para nos parece unha aberración en términos de sustentabilidade e, sobre todo, en términos do futuro deste país. Me gustaría que aclarase as cuestións que eu lle preguntei e vostede tardou máis de 8 minutos, tiveron que cortar o tempo, porque é imposible respostar de forma que contradiga o que vostede di no papel. E o que digo a papel é unha cousa, e o que dixo aquí é outra, e me gustaría que explicase, igual que teño claro agora, porque se tardou máis dun mes en poder vostede acudir a esta comisión. Está claro que teña outras responsabilidades, pero tamén está claro que é moi difícil vir aquí a decir o contrario que se di diante do Comité Europeo de Rexións.